Serafín. Indulto ya. Carlos Serafín. Indulto ya. Porque no soy ladrón. Son trabajadores. No puede ser. Obreros en la cadena. Compañeras y compañeros, una vez más volvemos a encontrarnos nesta rúa e baixo a mesma consigna e de exixir o indulto que en xustiza merecen os compañeros Carlos e Serafín. Son xa innumerables as concentracións, son innumerables os actos, as iniciativas que ao longo dos últimos tres anos levando realizando para impedir que dous traballadoras podan ingresar en prisión por exercer o seu dereito a folga. Son moitas as veces que nos concentramos neste mesmo lugar, pero esta protesta non ten nada de ritual. Teno todo, sí, de resistencia, de fraternidade, de camaradería, con dous compañeros que merecen e contan con noso total apoio. Estes actos non son apenas unha cita simbólica, son expresión da nosa determinación de loitar de maneira permanente en defensa da clase traballadora. Porque, compañeiras e compañeiros, como xa temos dito, non só estamos aquí por solidaridade con dous traballadores, estamos aquí en defensa propia, en defensa de todos e cada un de nós. Carlos e Serafín son dous nomes concretos da represión que padecemos o conxunto da clase traballadora. Represión por parte da patronal, cada vez máis envalentonada gracias a reformas antiobreiras impostas polo PSOE e polo PP. Represión por parte dos gobernos da dereita do Partido Popular, da Xunta de Galiza e en Madrid, que se afanan en sofocar calquera protesta, en intentar silenciar a máis mínima mostra de discrepancia, criminalizando a loita social e, esencialmente, a loita sindical. Compañeras e compañeros, cando a política institucional nos confirma o que xa sabíamos, que a solución dos nosos problemas non van vir da man das urnas, nin de ningún goberno amigo, en un contexto no que vemos como se recrudece a ofensiva do capital en contra do mundo do traballo, é máis necesario que nunca apostar na organización sindical. É indispensable ter un movimento obreiro potente, organizado e compacto, un movimento obreiro actuante, disposto para o combate, para dar resposta en clave de mobilización ao conflicto, para plantar cara a cada agresión, a cada recorte, a violencia represiva do poder. Porque só desde a loita colectiva e organizada, só arrompándonos as uns as outras e os uns aos outros, poderemos avanzar na recuperación dos nosos dereitos e na conquista de mellores condicións de vida e de traballo. Porque só actuando de maneira conxunta como clase traballadora, poderemos impedir que ningún traballador, que ninguna traballadora teña que padecer nunca máis o calvario e a injusticia que padecen desde hai varios anos os compañeros Carlos e Serafín. Porque Carlos e Serafín, compañeiras e compañeros, somos todos. Indulto xa. Carlos Serafín.